Hoxe vivimos unha xornada histórica no metal da provincia de Pontevedra. Todo o metal está parado, non hai unha sola empresa traballando. É a patronal que nos leva a esta situación, porque o que nos está pondo en riba da mesa é totalmente inasumible. Non podemos asumir un convenio a 4 anos, non podemos asumir os topes dun 2% que nos queren introducir no convenio, o cal non garantizaría o poder adquisitivo. Tampouco a patronal quere introducir o que é a subrogación, a demanda histórica que xa está nos demais convenios do resto da Galicia. Tampouco queren introducir unhas melloras no tema dos fixos discontinuos. Non teñen sentido ese tipo de contratación no naval e en ningún outro sector do metal. Tamén estamos exixindo que os compañeros e compañeros do naval contemplen os dous supostos do plus de traballos especiales. Tamén se negan unha diferenciación entre oficiales de primeira e de segunda e de actualizar todo o que sería a clasificación profesional. Outro tema importante é a xornada continua nos meses de verán. O que fai é que pasen unhas xornadas moi penosas polo excesivo calor que están sobrezando. Ante esta sin razón por parte da patronal, temos convocada as próximas folgas o 13-14, 19 a 20-21, que entendemos que o metal e todo o sector volverá a responder da mesma maneira que responde hoxe.